Arde por completo un chiringuito na praia da Lapa en Sanxenxo. O lume comezou de madrugada na zona da cociña e deixou o local totalmente inservible. Afortunadamente, ningunha persoa resultou ferida no incendio. A Garda Civil investiga agora as causas do lume. O propietario dá a temporada por perdida. E máis agora en pleno verán, agora para repararlo vai ser complicado. De feito, o ano que ven tiñamos que sustituílos. Me imagino que xa intentar comprar outro, porque reparar esa estrutura vai ser complicado. No, xa non me perde a temporada, todos os empleados que tes, agora que faz con eles? Bueno, polo visto aquí ardeu foi na cociña, parece que é unha bombona que pudo reventar, calquera cortocircuito, pero penso que tuvo que ser unha bombona ou algo. Por as altas temperaturas destes días pode ser. Ola, boa tarde. Luns 6 de xullo, benvidos ao Galicia Noticias. Xa está na casa a muller que esta fin de semana resultaba ferida despois de recibir un corte no pescozo cunha botella escachada. A vítima ten 22 anos, recibiu o corte nunha zona entre o pescozo e o tórax. Atacárono cunha botella escachada tras unha discusión. Tivo que levar 8 puntos de sutura. A súa presunta agresora está detida e vai pasar a disposición xudicial nas próximas horas. Es un barrio que cuando hay fiesta suele ser bastante conflictivo. Yo no salgo de noche. No salgo de noche, no, porque da miedo. Estos dos bares dan miedo. Pero despois a partir do mediodía nada, metediña na casa. Entonces, pois pasando así, hai que pasar esta ola de calor. Pero vamos, por la noche se duerme. Aquí en el pueblo este se duerme. Bueno, algo es algo, algo tenemos ganado. Estamos inmersos nunha xornada máis de elevadas temperaturas, pero as máximas comezan hoxe a dar un respiro. Aínda así hai 46 concellos do interior de Lugo e a montaña ourensá en alerta vermella. Onte eran 120. As máximas van descender lixeiramente e de forma máis notable no litoral. Esta mañá celebrouse o último curro deste ano en Sabucedo. Pecha unha nova edición da tradicional e senlleira Rapa das Bestas. Trátase dunha festa de interese turístico internacional que coloca a Galicia no punto de mira de centos de fotógrafos e etnógrafos vidos de todo o mundo. Unha tradición que, segundo a lenda, ten orixe varios séculos atrás. Pues venimos desde Barcelona, es la primera vez que estamos aquí para verlo. Y bueno, nos lo recomendó la madre de un amigo nuestro que vive en Arzúa. Y nos dijo, tenéis que venir a ver esto una vez en la vida. Y aquí estamos. Xa está na casa a muller que esta fin de semana resultaba ferida tras recibir un corte no pescozo cunha botella rota. Tivo que levar 8 puntos de sutura. A súa presunta agresora está detida e pasará a disposición xudicial nas vindeiras horas. Os celos parecen estar detrás desa lea. A vítima ten 22 anos, recibiu o corte nunha zona entre o pescozo e o tórax. Atacárona cunha botella rota tras unha discusión. Todo foi aquí nesta rúa de Mariña Española. Cando chegaron os axentes, a situación era de alto risco. Unha multitude congregábase na rúa en dous bandos na defensa de cada unha das implicadas na lea. Houbo que pedir reforzos para evitar que a cousa acabase nunha lea multitudinaria. As leas son demasiado frecuentes e os veciños teñen medo. Es un barrio que cuando hay fiesta suele ser bastante conflictivo. Siempre hay peleas, discusiones, mangan para aquí un montón de cosas. Os axentes conseguiron acougar os ánimos, pero non evitaron que fuxira a presunta agresora, aínda que non foi moi lonxe. Unha amiga avisaba por teléfono e os axentes conseguiron convencela de que se entregase. Era detida a poucos metros na avenida de Ramón Ferreiro. Os veciños da zona xa non saen polas noites. Yo no salgo de noche. No salgo de noche, no, porque da miedo. Da miedo. Estos dos bares dan miedo. A detención foi con sobresaltos, xa que un home tratou de interromper o labor dos axentes e acabou tamén arrestado. Ambos están en dependencias policiais á espera de pasar a disposición xudicial. A moza ferida xa está na casa tras recibir 8 puntos de sutura. Os celos poderían estar detrás desta lea. A presunta agresora está investigada por un delito de lesións, mentres que o home por desobediencia á autoridade.
Un motorista de Fene faleceu na tarde deste domingo despois de sufrir un accidente nas Pontes, na rotonda que dá acceso a Lagoa Reyes. Sí, o motorista de 54 anos circulaba por esta estrada que ven de Ortigueira e xusto aquí, no quilómetro 0, tivo o accidente. Faltaban poucos minutos para as 6:30 da tarde e todo apunta a que a causa do sinistro mortal foi o exceso de velocidade. Tras rebasar a rotonda, o home acabou tendido nesta parte da estrada e a súa moto derrubou o cadro eléctrico. Malia que nun primeiro momento os servizos sanitarios intentaron reanimalo, nada puideron facer por lle salvar a vida. É o segundo accidente que acontece nesta estrada a AC101 en 24 horas, porque o sábado pola tarde, contra as 6, outro motorista sufría tamén un accidente no quilómetro 4. El resultou ferido e foi trasladado a un hospital. Se nos foi a luz. Ao irse nos a luz pensamos que fora un fallo noso do noso cuadro, que sexa, pero despois xa soupemos que houbera arriba o accidente. Saltou de feito, mas non quedou xusto onde foi o accidente, senón que saliu disparado máis adiante. Si se veu os trozos da moto e a moto máis adiante totalmente destrozada, porque saliu volando varios metros. É unha rotonda que ten un carril de entrada e outro de salida, cortaron o de salida e polo que se entraba deixaban salir a todo o mundo que estaba dentro, pero non deixaban entrar a naide. Un motorista resultou ferido de gravidade nun accidente de tráfico no municipio de Abegondo. O suceso ocorreu pasadas as 8 da mañá na localidade de Beldoña. A moto coliría inicialmente contra un turismo e acabou batendo contra un camión. O sinistro obrigou a mobilizar os bombeiros de Betanzos e varias patrullas da Garda Civil de Tráfico. O persoal sanitario asistivo ao motorista no lugar do accidente e xa logo levaron en ambulancia ao complexo hospitalario da Coruña. O seu pronóstico é reservado. En Catoira tiveron que rescatar un home de 80 anos que se adentrou sen decatarse nunha pasarela peonil. A cuestión está agora en como retirar o vehículo, posto que o peso do guindastre podería afundir a estrutura. Contámosles todo isto nuns minutos aquí no Galicia Noticias. A verdade é que en este mes xa foron dous, aí diante encallou o barco e agora ven o coche. A ver se non ve unha avioneta un día destes por aquí. É unha pista de terra un pouco estreita, que hai que pasar por medio de dous eucaliptos, e para entrar aquí xa é un pouco complicado. A espectacular explosión dun colector en plena Milla de Ouro da Pontevedra o domingo a noite causou alarma entre a veciñanza. Vaya susto que levaron os veciños e viandantes da rúa Benito Corval ao escoitaren a explosión dun colector de lixo de papel que produciu un incendio en plena rúa. A veciñanza reaccionou con rapidez evitando que o lume se propagase a outros colectores, mentres avisaron aos bombeiros de Pontevedra que sufocaban, aí os ven, o incendio e refrixeraron a zona. Os indicios apuntan a unha cabicha mal apagada ou un recipiente de aerosois como posibles causas. En Catoira, un vehículo adentrouse pola pasarela peonil das Torres do Oeste. O condutor de 80 anos foi rescatado despois de percorrer centos de metros pola estrutura de madeira. A cuestión agora está en como retirar o vehículo, posto que o peso da grúa podería afundir esa estrutura. Nesta senda peonil de Catoira non saen do seu asombro. A poucos metros de onde hai uns días varou un barco turístico, o que quedou atrancado agora foi este coche. A verdade é que en este mes xa foron dous, aí diante encallou o barco e agora ven o coche. A ver se non ve unha avioneta un día destes por aquí. É unha pista de terra un pouco estreita, que hai que pasar por medio de dous eucaliptos, e para entrar aquí xa é un pouco complicado. Foi o propio condutor o que chamou ao 112 despois de quedar cunha roda fora da pasarela a esta altura da marisma, na zona das Telleiras. Antes percorrera 1 quilómetro pola estrutura de madeira. Tiña que vir moi despistado, digo eu, non sei, moi ido, porque senón non é normal. Ten unha edade de 80 anos, é do Concello do Lao de Meis, e, bueno, despois tamén mobilizamos a ambulancia para que viñera para a asistencial dele, e foi trasladado ao Hospital do Salnés. El dixo que quería recorrer camiños, que non sabía, que el quería mirar o paseo. O octoxenario foi rescatado despois de pasar varias horas baixo o sol con temperaturas moi altas. O vehículo quedou no paseo e quitalo non será doado. Vai ser un malo sacar o coche daqui. O da grúa decidirá, pero aquí a grúa non entra. Nin grúa, nin tractores, nin entra nada. Porque claro, o paseo pode fundirse co peso. Pois habría que traer uns gatos e calzar o coche e botar a pasarela outra vez.
Agárdase que nas próximas horas se proceda á retirada do coche e que esta zona de gran valor paisaxístico recupere a tranquilidade que a caracteriza. Esta mañá un barco afundiu no peirao de Ribeira. O palangreiro levaba 2 anos inactivo. Gardacostas despregou unha barreira anticontaminación para conter e eliminar o pequeno derrame de aceites e de gasoil, Alejandro. Sí, Alberto, foi contra a primeira hora desta mañá cando se daba o aviso de que o María Estefanía ia a pique e como poden comprobar agora mesmo en directo desta hora ainda permanece semisumerxido aquí neste peirao de Ribeira. Únicamente alcanzamos a ver pois unha parte do teito da ponte de Mando. Como ti ben indicabas, trátase dunha embarcación que levaba inactiva durante varios anos, polo que unha das hipótesis que se baralla agora mesmo é a falta de mantemento nesa embarcación. A raíz deste incidente, pois houbo tamén unha vertedura de combustible e de aceites, polo que se tiveron que despregar esas barreiras anticontaminación de cor branca que poden ver en imaxe. Agora terá que ser a armadora a encargada de refrotar esa embarcación. Grazas, Alejandro. Polémica nunha parroquia de Cangas entre a Asociación de Veciños e máis o párroco que se negou a ceder o adro nunha capela para facer a festa da xuventude. Porén, a celebración mudou de lugar e dis que foi todo un éxito. 3 días tivo a Asociación de Veciños de Santo Domingo da Pedreira para reorganizar a festa da xuventude. Foi contra o reloxo, pero saiu adiante. Onde o adro da capela fíxose nun aparcadoiro cedido polo Concello. O primeiro cartel que tiñamos preparado era 4 de xullo no adro da ermida de Santo Domingo, que é o espazo onde estamos neste momento. Despois hubo que cambiálo por o aparcadoiro da rúa, que nos tiveron que acceder ao Concello, vaciar todo aquilo e arreglalo para que poderan facer. A nova directiva foi renovada o pasado mes de decembro nas primeiras eleccións que celebraban en 30 anos. Realmente non pasou nada, é un cambio democrático, fixonos as eleccións, ganámolas, e pensando en facer a festa do Santo Domingo, como sempre fixo a directiva, a Asociación de Veciños, pois consideramos que íbamos a facer nós. Cando nos enteramos en abril de que montan a antigua directiva monta unha comisión de festas, entonces nos ante unha comisión de festas nada temos que facer. Que facemos? Preparar outra festa. Decidimos que como a capela era de Santo Domingo a Santa Isabel, pois facer unha misa na honra de Santa Isabel e unha festa na súa honra, contando con toda a xuventude do barrio que era que tiña ganas de eles meter man e ter unha festa pois máis enfocada aos seus gustos. O párroco restalle importancia á polémica. Fora de cámara, Benito de la Iglesia di que a nova directiva é xente de fora, non son fregueses e non teñen nada que ver coa capela. Así que os martelos non puideron tocar no palco, pero sí facer un pasarrúas. Complicouse porque as falas aquí, co cura, as beatas, e joderon a movida. Pero mellor así que a joderan, sabes? Así fixose no aparcamento do colegio da rúa, que houve espacio para bailar, para comer, para mesas, sillas, para todo. Dende unha posición conciliadora, a Asociación de Veciños confía en que se poidan solventar as diferenzas e as festas volvan ser obxecto de unidade e non de discordia. Despois de moitos días de calor intensa empezamos a notar algún cambio nas temperaturas. Aínda así, parece que hai zonas nas que aínda o sol non quere dar descanso, Laura. Vai refrescando en boa parte de Galicia, pero semella que en Ourense vaille custar un pouco máis. De feito, as zonas de montaña da provincia seguen en alerta vermella por altas temperaturas. A provincia de Ourense viviu onte unha xornada abafante con 42 graus e medio de máxima. Aquí na comarca do Ribeiro os termómetros subiron aos 41. Hoxe agárdase outra xornada de calor intensa entre os 38 e os 39 graus. Non deu descanso a calor en Ourense durante a fin de semana. Con termómetros disparados durante o día, resulta sinxelo imaginar como serán as noites. Hai que dormir con as ventanas todas abertas, e ni así. Aquí na comarca do Ribeiro, os termómetros escalaron onte ata os 41 graus e por momentos algo máis aló. Foi o caso da Arnoia, aí chegaron os 42,2. En Leiro, Castrelo de Miño ou Ribadavia superaron os 41. Madre mía, demasiado mal estuvo, que non se puede salir de casa. El fin de semana aquí 42 grados de calor, cuidadiño, E pega forte, forte.
Compre, pois, aproveitar as mañás porque tanto traballo sol polo día que case non dá tempo a que arrefríen as casas pola noite. Agora, a mañán estáse mellor na calle que na casa. Na casa fai máis calor. Din que o peor non é a calor, senón tantos días en que as temperaturas non dean unha tregua. Temperaturas para estar dentro, encerrados. Y hasta las 7 de la tarde o las 8 no salimos. En Ourense os termómetros chegaron onte os 42 graus e medio. Poucos lugares na provincia toparon descanso para as altas temperaturas. Horrible, horrible. Metiditas na casa con aire acondicionado porque isto é tremendo. Fixo moitísima calor e sigue facendo. Oh, fatal, fatal, de calor fatal. E despois na casa con aire acondicionado e ventiladores e todo o que haxa. Compre lembrar que malia que en algunhas zonas de Galicia as temperaturas semellan dar unha tregua, noutras, como a montaña de Ourense, seguen en alerta vermella e laranxa en Valdeorras, Sur e Miño de Ourense. Compre, pois, aproveitar as mañás porque tanto traballo sol polo día que case non dá tempo a que arrefríen as casas pola noite, como estaba contando Laura. E precisamente de esa calor pode estar detrás as causas dun incendio que devorou un bar de praia en Sanxenxo, na praia da Lapa, na Lanzada, onde traballou a pleno rendemento, ata ben entrada a madrugada e hoxe a mañá todo estaba reducido a rescaldos. Un golpe duro empezando a temporada. A propia estrutura de madeira do chiringuito alimentou as lapas, os bombeiros pouco puideron facer. Os veciños xan que escoitan un estruendo fuerte sobre as 6 da mañá. Escoitouse nas casas que están ao outro lado da estrada. Pasaban 7 minutos das 6 da mañá e antes das 7 o lume quedou extinguido, pero o negocio xa estaba arrasado. Parece claro que empezou na cociña. Polo visto aquí foi na cociña, pero penso que tuvo que ser unha bombona ou algo. Por as altas temperaturas destes días pode ser. A Garda Civil sospeita da grella que horas despois seguía con moita temperatura, pero tampouco se descarta un curtocircuito, un problema co que loitan a diario os bares de Praia da Lanzada. Hoxe en día na hostelería, porque eu teño outros negocios, necesitas ter uns 15.000 vatios mínimo para aguantar freidoras, todos os electrodomésticos e todo o que leva. Aquí na Lanzada permite un 4.500 vatios. Entón chega un momento que produces un corto. Os cables coa subida de tensión vanse quentando, chega un momento que nos estamos reparando ahora unha avería de corrientes. Onte traballaran ata ben entrada a madrugada. Pasamos por aquí sobre as 12 e pico da noite, que as luces estaban encendidas. Unha sorpresa total, que leva aquí toda a vida, ten unha xente traballando aí casi todos os anos o mesmo, ao final acabas entablando así unha relación con eles. E fan uns cócteles e uns pescaditos fritos fantásticos. O pé de praia foi dos últimos en abrir, haberá 10 días. O dono está en shock. Xa non me perde a temporada de todos os empleados que tes, agora que faz con eles? É difícil. Sospeitan que non ten seguro, un problema tamén común. Non nos aseguran exactamente, eu tamén teño 3 negocios destos e a verdade é que o que é incendio e roubo non nos lo aseguran. A vaga de solidariedade non se fixo esperar. Playa ten, por exemplo, ten un contenedor tamén con cociña e todo, pois para prestarlle axuda, deixarlo e que pode abrir canto antes. Eu tamén coñezo outra persoa que ten outro e iso, intentar pois ser solidarios e que polo menos salvo o verano, porque esta persoa ten ao mellor como 15 ou 16 empleados aquí, para que esa xente toda pois poida acabar a temporada de verano. Feito o ano que ven tiñamos que sustituílos, me imagino que xa intentar comprar outro, porque reparar esa estrutura vai ser complicado. Unha estrutura que da noite para a mañá quedou no esqueleto. Cambiamos de asunto. Último curro esta mañá en Sabucedo. Pecha unha nova edición da tradicional Rapa das Bestas, unha festa de interese turístico internacional que, segundo a lenda, ten orixe varios séculos atrás, Esther. Din que foi no século XVI cando dúas mulleres ofreceron as bestas ao San Lourenzo para que as protexera da peste. Serían eses dous animais que o párroco liberou no monte os que darían orixe á xa famosísima Manda do Santo de Sabucedo. Cada primeiro fin de semana de xullo baixanas do monte para rapalas e sanealas e este espectáculo, esta tradición, atrae cada ano aquí a milleiros de visitantes. Desta vez houbo que madrugar un pouquiño máis porque adaptaron os horarios pola vaga de calor. Son as últimas greas que entrarán ao curro de Sabucedo ata o ano que ven. Pechan a festa da Rapa, que cada ano atrae esta vila de 32 veciños, cousa de 20.000 visitantes. É a segunda vez que veño aquí e me encanta este espectáculo todo. Ademais é un espectáculo que, crea moitísimos anos aquí coa Rapa das Bestas. Pues venimos desde Barcelona, es la primera vez que estamos aquí para verlo
Y bueno, nos lo recomendó la madre de un amigo nuestro que vive en Arzúa y nos dijo, tenéis que venir a ver esto una vez en la vida. O curro entran hoxe unhas 200 festas. Batalla corpo a corpo para rapalas e sanealas. Cando o primeiro loitador lle sube encima, pois vai na dirigindo un pouco, sempre intentando separar o muro, lógicamente, e ao metela, ao forzar o animal un poquinho a pasar polo medio aos outros, ten que seguir abrindo camiño, e eso sofre un desgaste o animal que é o que nos axuda tamén depois a reducirlo, claro, a poder paralo para cortar as sedas. Sabedoría ancestral, tradición que se pasa hai canteira. A loitadora non levo moito tempo, pero a rapa levo vindo todos os anos e foi algo que sempre me gustou un montón. E no momento no que entrei ao curro a separar os potros, morría por isto, encantoume, e desde aí nunca parei e agora pues, hasta loitar. Primeiro hai que aprender como controlar ben os cabalos, nunca poñerse detrás, porque senón te poden dar unha coz, e tamén tes que ter moita forza para collerlos. E detrás desta festa está o traballo que non se ve, o que fan os de Sabucedo o resto do ano para manter as mandas no monte. É un momento super ilusionante porque para nós sempre decimos que é a culminación do proceso anual. Nós facemos isto todo o ano, traballamos todo o ano e aquí pois acabamos o ano nós. Casi para nós empeza máis o ano pasado mañán que o día 1 de xaneiro. A Manda do Santo ten unhas 450 bestas en 45 km cadrados. Marchan ceibas e saneadas ata dentro de 362 días. O Acuario da Coruña busca sustituto para Gastón, o tiburón touro que era a estrela da Casa dos Peixes e que morreu o venres. O Concello da Coruña xa leva anos con cartos reservados no orzamento municipal para conseguir outra quenlla similar, pero de momento non houbo éxito. No Acuario da Coruña falta o seu símbolo. Gastón, un tiburón touro que chegara en 2006, non está nadando polas augas da Sala Nautilus. Morreu xoves, tiña 30 anos, cando en estado salvaxe este tipo de tiburóns adoitan vivir de 15 a 20. Gastón morreu de vello. Fixemos a autopsia o pasado venres e os resultados preliminares é que, bueno, como era previsible porque era un animal de moita idade xa, faleceu por fallo orgánico derivado da súa avanzada idade. A Gastón pescarano en Suráfrica e levarano con 3 anos e 50 kilos a un acuario francés. Ali tiña problemas de convivencia con outros exemplares, así que en 2006 trouxérono para a Coruña. Aquí adaptouse ben e chegou aos 160 kilos. Era o símbolo da Coruña, a pesar de que no acuario hai outras especies semellantes. Hai varias especies de quenllas, ademais típicas algas galegas, hai mergachos, hai anxelote, hai musolas. O que pasa que non hai unha peza, un animal do porte que tiña Gastón, que era de máis de 2 metros. Entón, nós sempre estamos na procura de algún exemplar, por exemplo, de tiburón touro, que se adaptan moi ben á captividade, pero son difíciles de atopar. Entón, hai anos que estamos, falando con outros acuarios en toda Europa para facer un intercambio, unha adquisición, pero polo momento ainda non xurdiu a opción. O Concello da Coruña ten nos orzamentos municipais unha partida reservada para comprar un tiburón, pero de momento sen éxito. Ten que ser un tiburón touro, porque é tranquilo e calmado. Outras especies non serven para estar en catividade. Sería fantástico poder contemplar aquí pois, non sei, un tiburón blanco, por exemplo, non? Que é unha especie que ás veces aparece nas nosas costas, pero son animais que non se adaptan á vida nun acuario, igual que non se adaptan aos marraxos, por exemplo. O Acuario da Coruña está cheo de peixes espectaculares, pero como a Gastón, ningún. Mentres os alumnos gozan das merecidas vacacións, no colexio As Bizocas do Grove vai avanzando o proxecto de permacultura e bioconstrucción que será realidade xa no próximo curso. Xa está rematada a estrutura dunha casa trasno feita con palla, cal e bambú que os alumnos rematarán con barro cando regresen. Tamén participarán na transformación do patio nun bosque, unha horta e na construción dun forno de barro. O colexio As Bizocas do Grove goza dunha situación privilexiada ao carón do mar, pero a partir do próximo curso aínda o será máis. Converterase no primeiro centro en gozar dun proxecto de bioconstrución e permacultura que transformará o patio nun espazo vivo e pedagóxico que os propios alumnos axudarán a construir. Intentamos un pouco contrarrestar todo o tempo que pasan diante de pantallas. Consiste en vegetalizar o parque, transformar o parque que actualmente está un poquinho estéril dun espacio vivo, un espacio verde, con árbores frutales, con estanques, con casiña, como se ve aquí, bioconstrucción. Faremos aquí neste espacio
unha especie de edificio en barro que tamén farán eles, con botellas nos muros. En setembro farán o remate da casa e despois o seguinte paso é crear un forno para que eles tamén o poidan utilizar. Forno de pan e de pizzas con eles, con barro tamén. O epicentro do proxecto é a casa Atrasno, feita de adobe con cal e palla e estrutura de bambú, unha técnica milenaria con moitas vantaxes. Un ao coste estamos a 1.000 euros de material, máis ou menos, e outra que tamén podes facer un espacio moi bonito, é como xogar con plastilina, é que é fácil de facer, e a parte que non se quenta ni se enfría. Unha horta e un bosque completarán o proxecto, un espazo onde os cativos terán ocasión de cultivar, experimentar e coñecer os ciclos da natureza. Unha zona de cultivo, nos tiñamos unha tiriña aí pequeniña, pero bueno, queremos que eso medre porque lle gustaba moito. E contaremos tamén eso con José Luis para que nos cree a unha forma que sean formas orgánicas que tamén sean apetecibles para eles, que non sea un caixón cuadrado. A idea é facer unha horta vegetal por todas partes, con camiños, espacios de xogo, árbores frutales. Un desexo do equipo directivo é que o proxecto tamén sirva para traer nenos a un centro que non chega aos 80 alumnos. O Brán é tempo de pementos, en Galicia témolos para todos os gustos. Hoxe imos ata Ferrolterra porque ali están en plena campaña do pemento do Couto, un pemento do país ideal para fritir e que non pica nunca, Iria. Pois si, temos garantía de que non pican, porque este pemento é un pemento doce, carnoso e un pouco máis grande ca o Derbón. Agora están en plena campaña de recollida e nos din que está a ser moi boa, axudada pola calor, que fai que todas estas plantas produzan con cantidade e calidade. Aquí nestes invernadoiros de Fene cultívano ao xeito tradicional e co selo da IXP Pemento do Couto que garante que son os auténticos. Os primeiros pementos do Couto do ano chegaron polas letras galegas e dende entón, cada 3 días, apañan unha nova colleita nestes invernadoiros de Fene. Pois este ano está indo moi ben por as temperaturas que temos, que vino moito calor e o pemento que quere calor, sobre todo as noites que sean cálidas, pois o axuda a crecer. Marta deixou o téxtil por apostar por este cultivo tradicional que se estaba a perder na zona. Un pemento verde que, ao non ter capsaicina, non pica nunca, pero tamén se pode distinguir dos seus irmáns de Herbón polo tamaño e a forma. Ten o morro de vaca, lle chaman, que é a característica clave do pemento do Couto. Outra característica que tamén os define moi ben é que crecen así para arriba, non como outros que normalmente caen. Tan só o ataque do pulgón que combaten con xoaniñas dificultou a campaña deste ano. Calculan que as plantas seguirán producindo ata outubro e eles, en paralelo, seguirán traballando arreo no proceso de recollida, calibrado, selección e envasado dun produto protexido co selo da IXP Pemento do Couto. Que aí te garantiza que o pemento pois leva un proceso que non é que o de verdade, que non é calquer pemento que venden como pemento dulce ou tal, que non é do Couto. Este si é o verdadeiro porque ten a etiquetiña de IXP. O cultivo deste singular pemento concéntrase en 3 produtores de Ferrolterra e María é a principal, poñendo 50.000 bolsas no mercado. Os que se animen a probalos tomen nota de como fritilos. É un poquinho máis grande que outros, entonces para que se quede meloso e tierniño, pois a fuego lento darlle voltas e logo sal fina e pa dentro. Un tesouro gastronómico que, por certo, será protagonista o vindeiro 19 de xullo, na Festa do Pemento do Couto de Narón. Máis de 20 librerías e institucións participan na edición deste ano da Feira do Libro de Vigo. Buscamos as últimas novidades e tamén as recomendacións das mellores lecturas para este verán. Ler un libro á sombra na praia ou no parque, praceres cos que nos agasalla o verán e que nos facilitan as feiras do libro. A de Vigo está aberta ata o vindeiro 7 de xullo e os libreiros fan as súas recomendacións. Hai 2 libros que se están saindo moi por encima do resto. Un deles sería A inmoral da autora Cons, que é dunha editorial de Allariz, Aira, e outro, o segundo máis vendido tamén da mesma editorial, que é unha traducción, As nais non. Calquera destes 2 son libros que normalmente non están así como moi visibles nas librerías, sin embargo, unha vez que os recomendan e a xente o lean, pois quedan encantados. Sempre hai claros favoritos nesta época. Policíaco sobre todo, no verán prima o policíaco, pero dunha maneira
A xente non quere romper a cabeza, entón hai unha hora murdocus e esas cousas así que son para buscar pistas e así, un tipo de sudoku pero para a búsqueda de asesinos e así, eso está libros de entretenimento. A calor do mes de xullo non pode coas ganas dos lectores. Aventuras o de romance, no sé, leo muchos géneros. Toda la vida soy lectora en papel, me da igual la estación del año que sea. Compré una saga de fantasía así que se llama Los habitantes del aire y la primera de una saga que se llama Kiss Me tamén. Os autores achéganse aquí ao seu público de todas as idades e con eles poden comentar as obras. A través de una aventura llena de fantasía, los niños aprenden la importancia de las abejas. Yo soy escritora de romance y es una novela de segundas oportunidades ambientada en un rancho de caballos. A feira acolle sinaturas de libros e actividades para todos os públicos. Foi todo, grazas por escollernos e quedan xa co telexornal e nos volvemos vernos mañá martes. Que pasen boa tarde.